Mira, temos aí uns amigos, uns rapaces que levan, eu creo que 3 ou 4 programas intentando facer un xogo de malabares con patacas. Con pataca galega, non? Fan un xogo... Bueno, levan 2 semanas... Máis difícil ainda que a Santa Compaña. Levan 2 semanas intentando e fracasando. A ver se esta vez van adiante con el. Veña, un forte aplauso para Irmán Llorente, os malabares da pataca. A ver se consigue. Moi boas noites, amigos. Somos os Irmáns Llorente, artistas polivalentes. Eu son José Luis, este é o meu irmán, Mari Carmen. Pero son un señor. Quedou vos claro xa ou non? Son un señor. O que pasa é que mamá puxolle Mari Carmen porque era moi aficionada ao dúo dinámico, sabes? Pola canción aquela de Es Mari Carmen, dijeron todos, everybody, su mirar, su bailar cautiva a todos. ¡Calaide! Vamos ter a festa en paz, José Luis? Que non pasa de outra vez, El dúo dinámico non te lo soporto. E venga, acaba. Mira, que él non fala nada. En cambio, este enrolla de unha maneira, chica. Tira. Si, o que non fala nada é o noso curmán, Ramirito, é o que nos leva un pouco o atrezo, non? Si, bueno, que vai cargado. O que pasa é que hoxe deixamos de traer o carrito porque así entre nós el non tes de complexión fuerte, sabes? Non. No. E ademais recomendoulle o veterinario que non fixera esforzo, sabes? É verdad. E puxo a dieta. Puxo a dieta, sí. O veterinario puxo a dieta. Sí. É verdad. Damos de pienso 3 veces o día. Pedigripal. Bueno, nós é que somos de posibles, non? Pero que imos porque hoxe presentamos por fin o noso número de Malabares con Patacas. E hoxe, ademais, traemos materia prima de calidade, porque hoxe imos facer os malabares con patacas de Coristanco. É verdad. De Coristanco. Mire, como lles gusta aqueles. Mire, é moi rica. De Coristanco todos son aqueles, ves? Moi rica de Coristanco. No, con respeto para todo o mundo, pero para mercar patacas en Coristanco, cuidado. Patacas en Coristanco. E o tabaco no Coristanco. Entendes? O tabaco no Coristanco. É un xogo de palabras, nena, de onde mercan os mecheros. Que vida é esta? Pois eu non sei que aplaudides que eu non lle miro gracia ninguna. Un pode elixir o presidente do goberno, en cambio cos irmáns tócache o que che toca, verdad? Nin ti que regalo para cambiar, nin nada. Esta sociedade así montada, chica, que yo non te lo entiendo. E veñe a acabar. Ben, imos ao que imos esta noite. Veña! En directo. Espectáculo. No lugar, malabares con patacas. José Luis. Que pasou? Que pasa? Perdón. No. Que pasa? Espera. Quen vai facer os malabares? Pero como que quen vai facer os malabares, José Luis? Vou-nos facer eu, porque está así ensayado. E claro, Xa, unha vez que está ensayado, non vas facelo de outro xeito, claro. Que pasa, que vas de estrellita? Como? No, a mí explícame ti porque estás que ser ti o que faz un malabar. Que pasa, eu non podo facelo, non? Sempre ten que ser el, sempre igual, el faino todo. A ver, unha razón, unha, e que outra má, unha. Home, ao mellor fago os malabares porque ti non sabes facelos.
Claro, se non sabes facer malabares non pasa nada, que unha é boa persoa igual e non pasa absolutamente nada, entendes? Xa que hai que entendelo, así é... Non, imos razoar as cousas, entendes? Un non sabe facer malabares, non os fai... Mira que... Bueno, a verdade é que non sei facelos. Non, porque ele entra en razón, al final el razón, cuidado. Eu marcho. Como? Marcho. No. Ti te vales soliño. Non me necesitas para nada. Pero non podes... Deixolles coa estrellita. A estrellita Castro. Non... Marcho. Pero non podes... Marcho. Non podes marchar, Mari Carmen, porque o contrato di os irmáns Llorente, entendes? Ese quedou só, non cobramos. Que non cobramos. Claro, perdón, disculpen, cousas de... Meu irmán... Pois marchamos todos. Marchamos. Sí, nada, marchamos. Veña, non pasa nada. Deixo-vos, público do Lual, precioso todo, pero temos que marchar porque eu estou así un pouco. Sinto aquí cun nudo no estómago. Eu creo que son gases, pero... É que teño aquí como... Xa, pero que non podemos marchar, Mari Carmen, porque se marchamos todos tampouco cobramos, entendes? O comido polo servido, mas se me entendes, non pode ser, entendes? No. Marchamos, Ramirito, recolle. A que lle pasa na cara? Eu que sei, se non fala nada, non entendo nada o que di. Vamos lle ter que cambiar o pienso. E veña vos, poñed a música que nos marchamos. Isto non! Cachondito, no! Marchamos, con un dinámico, igual. O se non Llorente, amigo. Marcha, perdón, Y tú de pronto lo vas a comprobar. Outro fracaso, chico. Non dan saído estes malabares de nin coas de Coristanco. Mira que son das mellores, porque hai nas boas, As de Mosteiro tamén son moi boas. Moi boas, E en moi boas. Lourés tamén hai nas moi boas, Hombre. Claro, que quede claro.